Eu penso que hai que desmitificar un pouco todo o que ten que ver co espacio Red Natura. A medioambientalista e a ecoloxista, eu penso que poucas persoas me poden ganar, pero tamén son consciente de que non pode Galicia permitirse o luxo de perder o ser punteira non só no que é a capacidade de produción en acuicultura, sino tamén en innovar en acuicultura. Nos entendemos que non debemos delimitarnos moito máis alá do que permite a Unión Europea. E está claro que os espacios Red Natura permiten a construción de plantas de acuicultura neses espacios. Eso sí, cunha serie moi estricta de procedementos que eviten o perxudicar o medio ambiente. Entón, nós somos moi respetuosos co medio ambiente, pero entendemos que non debemos de poñer máis limitacións das que establece a propia Unión Europea, cando a propia Unión Europea ahora entra tamén por a línea de potenciar a acuicultura. Polo tanto, penso que Galicia ten que recuperar ese espacio. O comunicou o presidente de Pescanova, máis de maneira pública, o dixo que era un proxecto que non descartaba. O que ocorre é que tamén temos que ser conscientes que a situación económica cambiou moito dende o ano 2005 a hoxe. Sobre todo, tamén cambiou a capacidade de financiar proxectos de acuicultura, posto que desapareceu o IFOP, que foi unha gran perda que supuxo para Galicia que nestes 4 anos que estaba o IFOP non se aproveitaran eses fondos para desenvolver a acuicultura, e ahora mesmo pois os empresarios lle é moito máis costoso sacar adiante un proxecto, porque falta cofinanciación. Eu penso que sí, porque cada día máis son máis demandados os produtos da acuicultura. Temos que pensar que o sector pesqueiro non vai a ir a máis, pero que a sociedade necesita seguir alimentándose da proteína dos peixes. Polo tanto, todos somos conscientes de que a acuicultura ten que ir a máis. Eu penso que por lo menos se den os primeiros pasos para que este a planta en marcha. Se nos esperamos que o día 1 de xaneiro do 2010 este operativa a base de celeiro igual que a de Vigo 24 horas ao día, os 365 días ao ano. Non se aforran cartos, porque é moi costoso manter as dúas bases operativas as 24 horas ao día. Pero o que sí se mellora é en eficiencia e en eficacia, e iso é o que temos que buscar. Nos, ahora mesmo temos todos os estudios que demostran que tendo os helicópteros de Vigo e Celeiro con 10 minutos de capacidade de resposta desde que se recibe a voz de alarma, cubrimos toda a costa en menos de 20-25 minutos. Que ocorre? Que solamente se un suceso se producira ao lado de Lires entre as 9:30 e as 2 da tarde, evidentemente ese helicóptero chegaría 15 minutos antes co que chegaría o de Vigo ou de Celeiro. Pero claro, tiña que ser o accidente xusto entre as 9:30 e as 2 da tarde. Eu entendo que foi un pouco manipulación da sociedade nun momento onde a sociedade debía de estar na defensa do noso litoral en lugar de poñerse un pouco á defensiva. Todo nos facía apuntar que o ecosistema noso se iba a recuperar rapidamente, non se iba a ver afectado, sobre todo por as características do fuel e a capacidade que tuveron os homes do mar de dar resposta a retiralo rapidamente das augas. Pois eu non creo que estemos moito mellor, pero estaremos. Metemos algún medio máis, algunha experiencia que dicen que é a madre de la ciencia, xa aprendemos dos errores que cometemos e nese aspecto creo que estamos mellor. Nos agora, dende a Consellería, tamén estamos intentando recuperar todos os plans de contingencia que se fixeran, porque na Consellería anterior se cedeu ese testigo á Protección Civil, á Consellería de Presidencia, e nos queremoslo retomar tamén para a Consellería do Mar. Está claro que sí, porque moitos dos puntos que o propio sector alegou na anterior lei e que non se lle tuveron en conta ningún dos aspectos que eles presentaban, nos os defendemos no programa electoral. E como non engañamos a ninguén, saben que o que se puxo no programa se vai a facer, polo tanto, nos esperamos que, por lo menos, en todos aqueles puntos que se recollen no noso programa electoral, teñamos máis consenso que a lei anterior. O bipartito se empeña en decir que tiñan o consenso co 90% do sector, e a nosas noticias que nos chegan non son esas. Realmente, eu supoño que seguiríades por a prensa vendo como mantiña todo o sector que realmente non era unha lei consensuada, foi unha lei consultada, pero é difícil que o sector consensuara esa lei, posto que era unha lei tremendamente reglamentista. Todo deixaba a un posterior desenvolvemento sin ni siquiera saber por onde iban ir os tiros deses desenvolvementos regulamentarios.
Nos intentamos, dentro do pouco marxen que dá unha modificación dunha lei, porque nos gustaría máis facer unha lei nova, pero o compromiso foi modificar a anterior e iso é o que vamos a facer, nos gustaría ir un pouco máis alá. De cualquier maneira, estamos en condicións xa de aportarlle ao sector as modificacións da lei que temos pretendido sacar adiante e unha idea dos regulamentos que van a desenvolver esa lei. O traballo administrativo de dentro da casa xa o rematamos. Ahora xa tuvemos reunións cas comisións do Consello Galego de Pesca que por non terse reunido dentro do ano 2003 non tiñan renovado os seus órganos de representación e convocaremos o plenario do Consello Galego de Pesca, eu calculo que ou a finales desta semana ou a principios da que ven.